proxecto Nautictur é un proxecto que no que estivemos traballando neste verano, este agosto, estas empresas que vedes aí abaixo, Portomeloxo, Viloria, Marigalia, Huelves Galicia, Igalia e Amberes. Un pouco que busca este proxecto, como os antecedentes, Nautigal xa falamos del, como sabedes, é un proxecto que busca investigar novos modelos de turismo náutico en Galicia, sustentándose nesta plataforma de integración de servicios especializados. Este foi un proxecto, como vos decía, que empezou no ano 2009 e remata ahora no outubro de 2011. E en verano de 2010 nace outro proxecto que é o Grupo tamén financiado no marco do Plan Incita da Xunta de Galicia, liderado pola empresa Viajes Viloria e que, como vedes, está centrado un pouco na mesma idea que Nautigal, unha pequena diferencia. Se ven en Nautigal, falábamos de sistemas de recomendación, algoritmos de recomendacións a usuarios polas súas preferencias. O Grupo Arquituro que incorpora son novos algoritmos que o que fan son recomendacións a grupos, é dicir, non son recomendacións a usuarios particulares, sino que están referidas a como ti faz turismo, como viaxas, por tua parella, por tua familia, con nenos, sen nenos, solo. Entón é un pouco a novidade que incorpora este proxecto. O objetivo deste proxecto, pois, tener sendo o mesmo todo o que vimos falando de desestacionalización do turismo en Galicia. E, con estes dos antecedentes, estes dous proxectos, contactamos con unha terceira empresa, que é Marigalia, que todos a coñecedes, é un pouco referencia en Galicia, en servicio de charter, e, consideramos que era esa terceira pata que viña a dar un pouco máis de cura a esta línea de proxectos. O que fixemos foi construir na Nautictur. Agora é un proxecto que está, como quen di, en definición, en búsqueda de financiación e, todos confiamos en que vaya adelante e que podamos seguir con esto. Está dividido en tres grandes módulos, cada un destes módulos liderado por estas tres empresas. Como vedes, son tres empresas sectoriais: Portomeloxo, Formación Náutica, Movimentación no sector da náutica, Viajes Viloria, Centro de Agencias de Viaxes, e Marigalia un servicio concreto dentro da náutica, no charter. Huelves Galicia e Igalia apoiamos en todo o que ten que ver con desenvolvemento tecnolóxico, e unha terceira empresa que é a Nets, que é unha consultora de innovación. Un pouco o seu objetivo é acompañar a todas estas empresas a levar a que os seus proxectos de máis teñan éxito, poñen en contacto con moitas empresas e... Pois este é o consorcio. O proxecto, como vos decía, se divide en tres subproxectos, pero todos integrados entre eles, que é un primeiro proxecto que chamamos Nautictur Booking, que é o que lidera Viaxes Viloria, que o que busca, si ben todo o que son as agencias de viaxes, pois sí que están conectadas con diferentes centrais de reservas, que Amadeus, que Piqueline, etcétera, pois un pouco que buscamos con este proxecto é a creación dunha central de reservas propia, que xente que actualmente non está integrada nestes sistemas de reservas, como poden ser o mellor desde restaurantes, determinado tipo de casas rurais e negocios, pois que dispoñen unha ferramenta na que incorporar estes servicios de, disponibilidade. Falo agora do tema da televisión, pero salto charter. Para nós o charter é un servicio máis dentro do que é turismo, pois un servicio concreto. Entón, Nautictur o que fai é tratar de enlazar o sistema de reservas xenérico de toda a vida, pois incluindo o servicio de charter. E por último, comentaba Félix cando explicaba as redes sociales, que sí que temos un canal de vídeo, pero que tirábamos, de plataformas existentes, YouTube, Vimeo, etcétera. Aquí vemos el cuadro. Queda por acá. E, pois este proxecto que plantexa é un paso máis alá, Se ven en Nautigal, pois, traballamos con vídeo YouTube, pois aquí xa se plantexa un servidor propio, máis un canal por internet que o que son estas plataformas. Este é un pouco cada un dos subproxectos. Como vos decía, a creación dunha central de reservas de aloxamentos e oferta complementaria, con énfase na náutica, e sobre todo eso, oferta complementaria. Hai moitísimas centros de centrais de reservas de aloxamentos, pero non tanto en todo o que acompaña esa oferta, pois paseos a caballo, etcétera. Como vos digo, esta central formará parte dun portal que xa existe, que é Galicia Incógnita, que lo tedes aí, e que integrará máis funcionalidade de recomendación do proxecto que vos comentaba.
Nautic Tour TV. Bueno, un pouco as ideas que plantexaba por Tomeloxo, crear un centro onde se den cita todos os interesados neste sector, na náutica, facendo propostas de concursos, propostas monográficas, un pouco que compartición deste tipo de información. E, sobre todo, enlazado con recursos turísticos, é dicir, se eu uso un vídeo das Illas Cíes, que digamos que ese recurso turístico me permita enlazarlo coa reserva, é dicir, non só algo informativo, sino introducir conceptos de negocio electrónico. E, por último, como os decía, Nautic Tour Charter, que é un caso concreto, caso de uso de booking, pero aplicado ao sector de charter, incluindo ademais servizos como pode incorporando novos asentes como poden ser os portos deportivos, é dicir, eu alugo unha embarcación, pero que ademais alugando esta embarcación quero reservar espacio dun amarre en diferentes portos ao largo da costa. E pouco máis, deixo aquí a Eduardo que conte un pouco sistemas de recomendación e pasamos a mesa redonda.